Ola, bos días a todos e todas. Eu son Daniel Vázquez Nión, son investigador do Grupo de Estudios Medioambientais aplicados ao Patrimonio da Universidade de Santiago e estou aquí con motivo do monográfico do Consello da Cultura Galega titulado Que poden facer as técnicas de análise non destructiva pola restauración e conservación do patrimonio. E concretamente eu vou falar dunha técnica que é a fluorescencia de raios X, que para nós hoxe en día é unha ferramenta indispensable neste campo. O que vou facer entón é explicar brevemente en que consiste esta técnica, cales son os principios físicos da fluorescencia de raios X, como se mide e as aplicacións que ten no campo do patrimonio, para despois explicar os casos prácticos na que nos utilizamos esta técnica en casos de conservación e restauración do patrimonio que o noso grupo traballa habitualmente. Entón, para comezar, falarei de que son os raios X, primeiramente, non? Os raios X non son máis que ondas electromagnéticas, igual que as ondas de radio, as microondas ou a luz visible. O que pasa cos raios X é que son ondas de alta enerxía que interactúan cos átomos que forman a materia. Esta interacción se fai por medio de que, cando unha onda de raios X incide nun átomo, como vemos aquí, interacciona cos electróns que forman parte do átomo. De xeito que, cando un raio X interactúa co átomo, fai que este se ionice, dicir, que expulse un electrón. O espacio que deixa libre este electrón é ocupado por outro electrón de máis enerxía e, ao facer isto, neste mecanismo, se expulsa onda de raios X de un pouco de menor enerxía que a primeira, que é o que se coñece como fluorescencia. É dicir, o fenómeno de fluorescencia é que un raio X incide sobre un átomo e, por un proceso físico, este átomo emite outro raio X. Cada elemento químico da tabla periódica ten a súa propia configuración electrónica. Entón, a enerxía desta fluorescencia de raios X é propia de cada elemento. E entón, a utilidade da fluorescencia de raios X permite identificar elementos, como se temos unha fonte de raios X que incide sobre unha mostra que ten unha composición determinada con uns determinados elementos, prodúcese este fenómeno que acabamos de ver de fluorescencia de raios X, entón emítese raios X que se detectan con un detector. Entón, podemos obter un espectro no que vemos as diferentes enerxías destes raios X que se detectan. E nós sabemos que cada enerxía se corresponde cun elemento, co cal permite identificar os elementos que estaban presentes na mostra que foi analizada. Ademais de identificar estes elementos, tamén permite a súa cuantificación a partir da intensidade desta señal. Esta cuantificación non é de todo exacto, de feito dice que é unha técnica semi-cuantitativa, de modo que dá unha cuantificación aproximada da cantidade de elemento que está presente na mostra. Esta técnica analítica, como todas as técnicas, a verdade, non é perfecta. Ten os seus puntos fortes e os seus puntos débiles. Os seus puntos fortes é que é capaz de identificar os elementos presentes na mostra, pero non todos os elementos da tabla periódica, porque os elementos máis lixeiros da tabla periódica non é capaz de detectalos. É capaz de detectar elementos dentro do magnesio en adiante, é dicir, o magnesio, o aluminio, o silicio, o fósforo e de aí en baixo. É dicir, non é capaz de detectar os elementos máis lixeiros da tabla periódica, como son o hidróxeno, o carbono, o nitróxeno ou o oxígeno. Isto, na práctica, o que quere dicir é que podense analizar mostras inorgánicas, porque as mostras orgánicas están principalmente compostas de carbono, hidróxeno ou oxígeno, non é capaz de detectar estes elementos, por eso utilízase en mostras inorgánicas. Xa na práctica, a fluorescencia de raios X normalmente faise con un aparato en laboratorio, non? Ti tes unha mostra, a levas ao laboratorio e analizas no laboratorio nun aparato de raios X. Pero tamén existe, o que temos nós no departamento, o que utilizamos, é este aparato de fluorescencia de raios X portátil.
que, como vedes, pois é como unha pistoliña que ten un disparador e que se apoia sobre a mostra que queres analizar, se aprieta o disparador e directamente mide. Isto realmente é moi importante no campo da conservación e da restauración do patrimonio, precisamente porque fai que esta medida sexa mediante unha técnica portátil, es decir, ti podes coger esta pistoliña e levarla a donde queras, donde está a obra que queres estudiar, e estudiarla in situ, o cal é importantísimo, e moi poucas técnicas, con moi poucas técnicas podes facer isto. E, ademais, tamén é moi importante, desde o punto de vista da conservación, é que é unha técnica non destructiva. É dicir, ti podes coller esta estatua, por exemplo, que se ve aquí, faz a medición e non alteraches a estatua en absoluto. Mentres que, para a maioría de técnicas analíticas, o que tens que facer é, pois, arrancar un anaco desa estatua, unha esquiniña, para facer un análise destructivo. Co que implica eso na conservación do patrimonio, donde a toma de mostra debe ser completamente mínima. En este caso, directamente, non hai toma de mostra, é unha técnica non destructiva. Co cal, con todas estas vantaxes, esta técnica de fluorescencia de rayos X é utilizada en moitos campos e non tanto na conservación do patrimonio, na cal utilizamos nós. E agora vou a explicar, pois, varios casos onde a utilizamos para que podades ver a utilidade que ten, que información se pode sacar dela e demais. E o primeiro caso que imos a ver é o derivado dunha tese doutoral realizada no noso departamento hai 5 ou 6 anos xa por Lucía Pereira Pardo sobre a avaliación de riscos da pintura mural da Ribeira Sacra, análise de materiais e estudo ambiental. Un traballo moi extenso, onde se utilizaron moitas técnicas, entre elas a fluorescencia de rayos X, para avaliar os riscos da pintura mural da Ribeira Sacra. Entón, para poñernos en contexto, enténdese por pintura mural unha representación pictórica que ten como soporte un muro ou unha parede que teñen unha base sólida e inamovible e está integrada nun espacio arquitectónico. Polo tanto, a arquitectura e a pintura formarían parte dunha única obra e deben valorarse en conxunto. Esta sería a definición que é unha pintura mural, que na práctica pois é unha pintura pois nunha parede ou nun muro, non? E abarca, pois, moitísimas obras artísticas, como vemos aquí, dende as imaxes de Altamira do Paleolítico, pasando por, pois, pinturas funerarias exipcias, frescos nas paredes das igrexas, ou obras máis recentes como os coñecidos moi habituais grafitis nas fachadas dos edificios. En este tipo de obras, nas pinturas murais, é lógico pensar que é superimportante a portabilidade da técnica e o uso non destructivo do análise, que para eso a fluorescencia de rayos X, como acabamos de ver, trátase dunha técnica perfecta para este tipo de obras. E, ademais, no caso de Galicia, temos unha pintura mural moi rica, moi descoñecida tamén, moi interesante, que abarca, pois, desde todas as épocas. Como podemos ver aquí, temos pintura mural en Galicia que abarca desde o Neolítico, con as pinturas no Dolmen de Dombate. Aquí vemos tamén unha imaxe de Santa Eulalia de Bóveda, Peto de Lugo, unha pintura mural que data do século IV. Tamén temos pinturas murais como esta de Vilar de Donas, en Palas da Rei, de estilo gótico, e tamén temos, pois, grafitis nas fachadas de edificios que podemos ver en moitas vilas de Galicia, que todos hemos visto. Pero este traballo céntrase concretamente no caso da Ribeira Sacra, que é un caso moi particular, porque na Ribeira Sacra existe unha das maiores densidades de arquitectura religiosa de Europa e nesta arquitectura religiosa, que principalmente son igrexas e mosteiros, existe unha gran cantidade de pintura mural no seu interior. Por que hai unha concentración especial de pintura mural na Ribeira Sacra? Pénsase que en toda Galicia, en todas as igrexas e toda a arquitectura religiosa de Galicia, había no seu tempo pinturas morais, porque, bueno, eso depende dos estilos artísticos do momento, non? Pero que, bueno,
estos estilos artísticos pues, van con modas, ¿no? Chega un momento que a moda cambia e de repente pues, cambia o estilo arquitectónico, perdón, o estilo artístico, e xa deixan de gustar esas pinturas murais, ao mellor que había nas igrexas, e o que se fa é pois, retiralas ou cubrilas con outra cousa, de modo que estas pinturas se perden. Sen embargo, no caso da Ribeira Sacra, o ser pois, unha zona bastante pobre e, sobre todo, que ten moi difícil acceso, pois esta renovación non tivo lugar. Co cal, as pinturas murais destes edificios religiosos, sobre todo igrexas, permaneceron no tempo e chegaron ata o día de hoxe. Non empezaron a coñecerse ata os anos 70, que fai ben pouco. Entón, neste traballo, analizáronse, estudiáronse 20 igrexas e 47 pinturas murais nestas igrexas. Utilizáronse moitas técnicas, como dixen, para medilas entre as frecuencias de raios X e, como vemos, están todas pois nas cuencas do Miño, do Sil e da Ribeira Sacra. Simplemente para ver un exemplo de como son estas igrexas e como son as pinturas murais, vou mostrar 3 exemplos rapidamente. Este é o primeiro, non? Vemos aquí a igrexa de San Pedro de Cid de Cangas, en Pantón, que ten un mural do martillo de San Sebastián, un estilo gótico. Outro exemplo é este da igrexa de Migueleira de Pantón, un pantocrátor de estilo renacentista. Ou esta, a igrexa de Santa María de Nogueira de Miño, enchantada, un gran mural sobre o xuizo final en estilo manierista. Ben, con toda esta riqueza artística, non, que hai aquí na Ribeira Sacra, o obxectivo da tese era a avaliación de en que estado de conservación estaban estas pinturas murais e incluso propoñer pois, protocolos para a súa conservación ou restauración. E para facer isto, unha parte fundamental é coñecer a composición das pinturas, de que están feitas as pinturas murais. Isto é importante dende 2 puntos de vista. Primeiro, dende un punto de vista da historia da arte, xa que coñecer a composición das pinturas permite, pois, identificar que pigmentos se utilizaron, permite saber que técnicas pictóricas foron utilizadas, serve incluso para a datación das obras, para saber de onde procedían estos pigmentos, o sea, proporciona información moi interesante desde o punto de vista histórico-artístico, pero tamén proporciona información moi interesante desde o punto de vista da conservación e restauración, xa que a composición, pois, evidentemente, aumenta a calidade da restauración e permite facer un estudio sobre a súa conservación, no sentido de que un determinado pigmento pode ser moi sensible á luz directa do sol, por exemplo, entón, para a súa conservación, pois debese protexer desta luz, tapándolo de algún xeito, ou pode ser moi sensible aos cambios de humidade, que o degradan moi facilmente, polo tanto, pois esa igrexa debe instalarse un sistema para estabilizar a humidade no interior. E proporciona información moi útil. E como hemos visto, para isto é moi útil a técnica de fluorescencia de raios X portátil, xa que permite acceder a estas igrexas directamente e facer as medidas in situ e sen a necesidade de coser mostra ou, como veremos agora, collendo a mínima mostra posible, minimizando a toma de mostra, que é moi importante para a conservación do patrimonio. Entón, o primeiro paso que se fixo para este análise é preparar, primeiro, coñecer cales eran os pigmentos máis utilizados nas épocas en que se fixeron estas pinturas murais, e, unha vez que se fixo unha lista dos pigmentos máis utilizados, que eran os que se esperaban atopar, se prepararon en laboratorio, do método tradicional que se preparaban, e, unha vez preparados, fíxose un análise mediante fluorescencia de raios X, de modo que obtivemos para cada un dos pigmentos que preparamos, que son estos da lista de aquí, tiñamos o seu correspondente composición elemental, sabíamos a súa composición elemental, de modo que, despois, cando se ia a analizar as propias iglesias, podíanse comparar os dous espectros para identificar de que pigmentos estaban formados as diferentes pinturas. Por exemplo, en este caso,
na igrexa de Santa María de Nogueira do Miño, o manto azul desta virxe, non? Que se fixo un análise e o resultado foi que estaba principalmente formado por silicio, potasio, calcio, cobalto, arsénico, cobre e manganeso. Comparando este resultado ou a base de datos que tiñamos feito, se puido concluir que o pigmento que formaba esta pintura era o chamado esmalte, que é un pigmento azul moi utilizado. Outro caso estudiado con fluorescencia de rayos X foi esta pintura en Santa María de Beacán, en donde vemos o manto verde, non, desta pintura, que tiña dous tonalidades, non? Por unha parte vemos o verde claro do manto e por outra vemos que nos pliegues da roupa hai un escurecemento e medimos tanto un como outro. Na parte verde claro vimos que estaba principalmente formada por cobre, que é un elemento moi utilizado para dar cor verde. Mentres que na parte escura estaba formada por cobre, pero ademais tiña ferro e manganeso. O cobre, a partir da base de datos, vimos que era malaquita, que é un pigmento verde moi comúnmente utilizado. Pero, ao estar engadido nas partes escuras con ferro e manganeso, era malaquita misturado con terra de sombra, que é un pigmento marrón. Entón, analizamos tamén esta mostra da parte escura do manto mediante microscopía e, efectivamente, atopamos que era unha mistura da malaquita con terra de sombra o que se facía para facer estes escurecementos do pliegue. Co cal, neste caso, foi posible determinar incluso a técnica pictórica utilizada nesta pintura. Outro caso, o último caso deste traballo, foi, por exemplo, este de Santa María de Nogueira do Miño, que ten un manto violeta esta virxe, non? Tras a análise de fluorescencia de rayos X, atopouse que estaba formado principalmente por calcio e ferro. O problema é que na nosa base de datos este calcio e ferro non se correspondía con ningún pigmento violeta. Co cal, deduciuse que non se trataba de ningún composto inorgánico, senón dun composto orgánico, que, como vimos, non era detectable mediante a técnica de fluorescencia de rayos X. Polo tanto, foi necesario tomar unha mostra e analizala de xeito destructivo mediante espectrometría de masas e a partir desta técnica de análise viuse que efectivamente tratábase dun extracto dunha raíz dunha planta, de Rubia tintorum, que é un pigmento violeta moi utilizado nestes casos. Con isto, o que quero mostrar é que as técnicas non son perfectas, pero no caso da fluorescencia de rayos X non permitiu coñecer que pigmento era neste caso, pero sí que permitiu deducir que tratábase dun pigmento formado por un composto orgánico, co cal, digamos que canalizou a análise posterior. Sabíamos que técnica debíamos utilizar para medilo, co cal minimizamos a toma de mostra. E digamos que a fluorescencia de rayos X, como vimos, é unha técnica que dá unha información casi instantánea, in situ, e de xeito non destructivo, co cal, digamos que analíticamente é gratis facela, non se perde nada analíticamente. E permite a seguinte toma de decisións dunha maneira máis enfocada, de xeito que se pode aforrar na toma de mostra, que é moi importante no análise do patrimonio. Pasamos a outro traballo que utilizamos con esta técnica de fluorescencia de rayos X, que chegou a noso departamento esta táboa de San Pedro, e o dono desta táboa quería saber se trataba de unha obra medieval original, porque ten un estilo claramente medieval, ou se era unha obra máis recente. Evidentemente, se fose unha obra medieval original, tiña moito máis valor que se fose recente. Entón, procedimos a seu análise mediante fluorescencia dos rayos X. Para o cal, o primeiro que fixemos foi identificar cales eran os diferentes pigmentos presentes, non? E vimos que estaba formado por un fondo dourado e o de San Pedro estaba composto por pigmentos da túnica verde, un manto granato, unha aureola negra, o color carne e o cabelo gris. Entón, fixemos análise de
fluorescencia de rayos X de cada un destes pigmentos por separado, non? E vimos que o pan de ouro do fondo, o sea, o fondo dourado, estaba formado por ferro, calcio, xofre e ouro, que o calcio e o xofre forman parte, o sea, forman o xeso, que o xeso é, digamos, a base sobre a que se pon a pintura moi habitualmente, e que sobre esta base de xeso estaba unha fina capa de ferro e ouro, que é o que se coñece como pan de ouro, que é unha técnica pictórica moi utilizada para facer un fondo de ouro, non? O análise da túnica verde deu como resultado que estaba composta principalmente de cobre, bario e zinc. Estes elementos, o bario e zinc, son elementos bastante estranos en pigmentos, e concluíuse que o que formaba o bario zinc era litopón, que o litopón é unha carga para pinturas moi utilizada, non? É unha carga para pinturas ao que se añade o cobre, que é o que lle dá o corro verde, non? Bueno, e despois fixeronse o análise dos demais pigmentos. O manto granate atopouse que estaba formado por ferro, silicio e potasio, que se relacionan con un pigmento que é o ocre, que provén dun mineral que é a hematita. A aureola negra está principalmente formada por ferro, que corresponde co pigmento que é o negro de Marte, que provén de outro mineral que é a magnetita. A carnación estaba formada por unha combinación do litopón, como carga de pintura, con o pigmento ocre, e o cabelo gris estaba formado tamén por litopón como carga de pintura con o pigmento de negro Marte. Entón, con estes resultados que obtivemos aquí, con a fluorescencia de rayos X, podemos dicir que esta obra se trata dunha obra medieval original ou non. Pois, os pigmentos, o pan de ouro e os pigmentos procedentes de minerais, como ocre, sí que empregábanse habitualmente na pintura medieval, por tanto, podería ser unha pintura medieval neste caso. Sen embargo, o litopón, formado por bario e zinc, que atopouse claramente mediante a técnica de fluorescencia de rayos X, non se empezou a utilizar ata 1874. Con isto descarta completamente que a obra sexa medieval e, polo menos, é unha obra decimonónica en estilo medieval, co cal non ten o valor que espera o dono. Outro caso práctico que mediante fluorescencia de rayos X, pois foron estes escurecementos, estas pátinas negras que atopamos na igrexa de San Xiao de Ventosa en Agolada, e que non sabían de que era, e querían, pois, facer un análise para a súa eliminación ou para a súa ou para facer un tratamento, non? Entonces, fixose un análise mediante fluorescencia de rayos X e atopáronse os resultados desta táboa, non? Fixéronse medicións tanto en granito limpio, sen a pátina negra, como nas zonas onde o granito presentaba estas pátinas negras. As zonas limpas son, pois, aquí as filas máis escuras, e as zonas con pátina serían aquí as zonas máis blancas. E o que máis chama a atención é a presencia de manganeso nas pátinas negras, que non é un elemento propio do granito, e atopouse en gran cantidade. Co cal as pátinas negras estaban principalmente formadas por precipitacións de manganeso. O orixe deste manganeso é descoñecido, non fomos capaces de deducir cal era, temos varias hipótesis, pode ter un orixe incluso biolóxico, pode ter un orixe incluso porque tamén atopamos xofre, entonces pudo haber ali previamente pois algunha pintura mural que deixa deses restos, non o sabemos con seguridade. Pero este análise sí que permitiu saber que estas pátinas están formadas por manganeso. Polo tanto, isto permite desenvolver un tratamento para a eliminación destas pátinas. Estas pátinas normalmente, habitualmente, están formadas por fungos, non? En zonas húmedas, co cal un tratamento biocida non tendría efecto, e deberá aplicarse pois un tratamento químico que permita a disolución deste manganeso para que poda ser eliminado, non? E xa por último, para acabar, o estudo que
fixemos coas estatuas da fachada frontal da Catedral de Santiago de Compostela, que durante a súa restauración, recentemente, se atoparon que estas estatuas tiñan nos recovecos da pedra, tiñan pois estas manchas blancas que atopamos aquí. E non sabían, pois, os restauradores de que se trataba. De feito, non sabían se, digamos, eran uns restos de algo que antes había ali e que quedaron restos neses recovecos, ou se antes non había nada e, pois, por acumulación procedente do ambiente, foronse acumulando ali estas manchas blancas que non sabían que eran. Entón, pois, de xeito parecido ao anterior, o que se fixo foi un análise con fluorescencia de rayos X comparando as zonas limpas de granito coas zonas onde estaban estas manchas blancas. E o que atopamos foi que principalmente estaban compostas de xofre e de plomo. Este xofre, como xa vimos, seguramente formaba parte do xeso, que emprégase moi habitualmente como base, como recubrimento sobre o cal se fai a pintura, e o chumbo é un elemento que forma parte de varios pigmentos, co cal non éramos capaces de saber a que pigmento concreto pertenecía, pero unha das claves, xa que eran branco, era que pertenecía a un pigmento chamado branco de plomo. Pero este branco de plomo pois está composto por esta fórmula que vemos aquí e tamén contén carbono e oxígeno que non é detectable, como vimos, mediante fluorescencia de rayos X, co cal houbo que coller unha pequena mostra e analizarlo mediante unha técnica que permitise a detección deste carbono e oxígeno, que neste caso foi a microscopía electrónica de barrido, e mediante esta técnica confirmouse, como vemos aquí, a presencia de carbono, oxígeno e plomo, e, polo tanto, pudose concluir que estas estatuas estaban, no pasado, estiveron recubertas con unha capa de xeso con o pigmento de branco de plomo, pois xa coas consecuencias, digamos, histórico-artísticas que podería ter eso, que eso xa é outro tema, pero o que queda claro aquí, o que quero mostrar é como a técnica de fluorescencia de rayos X, ainda igual que noutro caso que xa vimos, ainda que non deu un resultado directo, non ten un custo analítico, xa que o análise se fixo instantaneamente sobre as estatuas in situ, os resultados foron instantáneos e non foi necesario malgastar mostra para a súa análise e permitiu enfocar o análise para saber que técnica debemos utilizar a posteriori para confirmar as nosas hipótesis, de xeito que minimizou a toma de mostra. Pois con isto remata a miña presentación. Espero que quedara un pouco claro en que consiste a técnica de fluorescencia de rayos X, cal é o xeito en que se pode emplegar, cal é a información que pode proporcionar, e, bueno, pois que quedara un pouco claro sobre os traballos que fixemos no noso grupo de cara á conservación do patrimonio. Así que moitas grazas e un saúdo.